vou ter tres rapazas ali sentadas. Queres xogar? Sí, que te vexo aí moi formal. Trouxeches as tres contigo? Ben que mo contas. Deixame o micrófono, Damián, si és tan amable. Como estás? Que tal? Veu cas tres. Como te chamas? Cristian. Cristian, eres o galo do galiñeiro ou que? Pódese dicir que sí. Pódese dicir. De onde viña desde? Da Cañiza. Da Cañiza. Son amigas, non? Sí. Ou algún é máis que amiga? No, amigas. Si sigues irando así, vamos ter que por unha cámara ali enfrente, mira. Amigas, sen medo. Ti collo o micro, así. Son amigas. Moi ben. Bueno, Cristian eres, non? Sí. Eu necesito agora que baixe Gabriel Montoiro, que debe andar por algún lado. Hola, Gabriel, vente para acá, por favor. ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Benvido, pasa para este lado, porque vamos a recibir a esas tres amigas que eu che dicía antes. Chámanse Bárbara, Marta e Laura. A que as temos dúas máis sorrintes, unha máis seria, Laura parece máis seria, Bárbara e Marta sorrinte, digo por si vos pode dar algunha pista. El, lóxicamente, pistas tenas todas, porque evidentemente algunha delas é a súa parella. Isto é o xogo da ITV do amor. Imos recapitular. Cristian, que ven desde a Cañiza, vai tratar de adiviñar quen das tres é a parella oficial de Gabriel, que Gabriel viña de... Santiago. De Santiago. Moi ben. Oye, pois, a ver se adivinas, Cristian, así poderás ir con quen queiras, pois a pasar unha auténtica fin de semana de luxo no Hotel Louxo da Toxa. Comezamos xa? Sí. Xa sabes, eu vou facendo preguntas, imos ver o grau de coincidencia que hai e todas as cousas que vos xa sabedes na casa porque sodes fiéis seguidores deste programa. Querida Bárbara, cóllese antes un mentiroso con coxo. En que notas que Gabriel che está contando unha trola? Cando intenta facerse o interesante. Sí? Sí. Cando vai de interesante? Sí, cando vai de interesante. Moi ben. Marta, ti que dis? Porque empeza a tartamudear. Frecuente. Laura? Porque move moito a perna dereita. É un síntoma de mover a perna dereita. En que nota a túa parella que lle estás contando unha trola como unha casa de grande? Moitas veces porque se me ven a risa xa. Ai, ven a risa xa. E non che pasa nunca, bueno, igual nunca pasastes por unha situación así, desas que son terribles, e dá a risa tonta esa que non hai maneira de controlarla, que é patética, non? Horrible. En fin, Bárbara dixo que cando se fai o interesante, Marta que tatexa directamente, Laura que move a perna dereita e Gabriel pois di en que lle entra esa risa frouxa. Sodes novos, pero ninguén é infalible. Que frase lle dis a Gabriel cando ten un gatillazo, Bárbara? Outra vez. Marta. Bueno, non pasa nada. Vale, non pasa nada. Comprensiva. Laura. Non mo podo creer, outra vez máis. Está xa... É máis... Sabes, Damián, está máis así. Outra vez non mo podo creer. Iso é... meter aí e fozar na ferida, Sí, un golpe baixo. É golpe baixo, sí, efectivamente. Outra vez, non pasa nada, non o podo creer. Que frase che di a tua moza cando tes un gatillazo? Pois a verdade é que ainda non tuve ningún gatillazo con ela, así que... mal vamos. Non houbo gatillazo. Son unhas mentireiras, son... Bueno, xa de outro programa. Son... Pero... non lle podemos facer moito caso, Cristian. Ti xa descartaches algunha das tres? Sí, penso que é Bárbara. Non diga, non, que va. Xa tes elexida unha. Espera que ainda quedan moitas preguntas. Pois eu non, e aseguroche de que non teño nin idea quen das tres é. Podes cambiar de opinión todas as veces que queiras hasta que eu te chame aquí. Cal é o sitio o que Gabriel non lle gusta nada acompañarte, Bárbara? De compras. Xa. É imposible. Imposible. Marta? De compras tamén. Tamén de compras. Aquí hai unanimidade. Compras. Cal é o sitio que non che gusta nada acompañar a túa moza? Pois a verdade, a compromisos familiares, sempre que se che casa a familia.
Póñome moi nervioso, vamos. Toma de nota, compromisos familiares de momento non gustan demasiado, despois xa veremos. Ese cartel que tes aí de resolvemos ainda non é, verdad? Non, é que tes escrito. Telo para despois. Vale. Enseñolle aí ao público, mira o adianta. Cada día temos máis tecnoloxía neste programa, estou alucinado. Non hai nada en televisión, créanme, como un bo rexidor tirado polo chan, con unha pizarra e algo para escribir nela. Vamos, nin pinganillos nin pinganillas. Vamos ao chollo. Se non lle botas leña, o lume apágase, Bárbara. Que sería o máis bonito que Gabriel podería facer por ti? Eu penso que levarme a ver o Real Madrid o Bernabéu. Está ben eso. Porque ele do Barça ten que facer o sacrificio. Non vou facer ningún comentario ao respecto. Se non podes enfadar media poboación. Marta. Levarme de vacacións a Egipto, que me encanta. A Egipto? Sí. Moi ben. E Laura? A mí levarme a ver o Celta a Vigo. Hai moito fútbol, aquí polo medio. Bueno, pois... Segundo a tua moza, que sería o máis bonito que poderías facer por ela? Levala a ver o Madrid. Levala a ver o Madrid, o Bernabéu. Sabe que me jode porque son de Barcelona, pero... Levala a ver o Madrid. Bueno. A poder ser que gane o Madrid. Sí, aparentemente hai cousas moi claras neste, verdad? Aparentemente, Cristian. Ás veces as apariencias enganan. Imos comprobar se sodes fetichistas, Bárbara. A Gabriel que prenda de roupa lle dá morbo que deixe exposta na cama. O tanga. Os Marta. tacóns. Os tacóns. Laura. O suxeitador. Nada. Nada de nada. A pregunta era que prende de roupa che dá morbo que a tua moza deixe posta na cama. Que non que deixe nada. Como unha muller desnuda non hai nada. E cal foi a razón pola que máis te enfadaches con Gabriel, Bárbara? Bueno, nun partido do Madrid-Barça. Volvemos ao fútbol. Sí, volvemos ao fútbol. Gañou o Barça, ele estivo aí Chinchando. a chincha. Claro. Eu fadei. Marta. Nunca nos enfadamos, a verdad, querémonos un montón. Que bonito che quedou eso, Precioso. Eso quedoulle. Contame, Laura. É raro o día que nos enfademos. Sí. Sí. É raro o día que vos enfadades. Sí, casi nunca nos enfadamos. Casi nunca. Bueno, Bárbara volve ao tema do fútbol, aí chinchando, Madrid-Barça, Marta nunca, e Laura di que é raro. Bueno, cal foi a razón pola que a tua moza se enfadou máis contigo? Pois por non estudiar os defiende pos exámenes. Por non estudiar. Sí. Hai que ver. Por non estudiar. Imos comprobar se sodes boas actrices. En que nota, Gabriel, que estás finxindo na cama? Cando me ve que estou distraída ou facendo que lle fago caso. Bueno, Marta. Creo que non o note, prefiro que quede así. Laura. Cando movo moito a perna dereita. Temos esa perna dereita dislocada, vamos. Móvese máis que Adelina Morgan nos mellores tempos da gran Lina. En que notas que a túa parella está finxindo na cama? Cando exagera moito. Sí, cando exagera moito. Son bo, pero non tanto. Distraída, non o nota, move a perna dereita, el di que exagera un pouco. Vamos a resolver. Vente, Cristian, vente para acá, por favor. Vente para acá. Cristian, xa desde o principio apostou por unha das tres, non? Que era? Sigues pensando que é Bárbara? Sí. Claro, a dúbida que eu teño se eu concursase, créeme que non teño nin idea de quen é das tres, é que houve unha coincidencia demasiado clara que foi a do Real Madrid. Pero é que foi unha coincidencia demasiado evidente. Eu se xogase apostaría por Laura, que está no programa como se non estivera, é dicir, está así facendo o avión directamente, ou estás moi relaxada, excesivamente relaxada, ou eres unha actriz fantástica. Pero eu apostaría por ti, Laura. Eu apostaría por ela, pero eu non xogo. Quen xoga se ti, de acordo? E Cristian di que é Bárbara. Por favor, querido amigo,
A quen te levarías e te levas ao Pedroso? Levaría as 3. Ah, ese non vale. Ese non vale. Quen é? Laura. Laura. Vente para acá. Pedazo de actriz. Vente para acá. ¿Cómo estás? Estabas moi relaxada, estabas moi... A min desconcertoume porque, claro, o do Madrid, oye, moita coincidencia, son amigas ou que? Moi amigas. Claro, moi amigas. E entón sabían o do Madrid e todas esas cousas. Aí foi onde te pillaron as pavías a ti tamén, Cristian. É que era demasiado evidente que fora Bárbara, demasiado. Eu dixen, Laura está aí moi tranquila, moi tranquila. Bueno, Marta, ti tamén fantástica, ti tamén fantástica. Gracias por estar aquí. Neste caso, querido Cristian, quedaches en premio, é para eles, En fin, son as regras do xogo. O Hotel Louxo agarda por esta parella de amigos de Santiago de Compostela. Noraboa. O Talaso Hotel Louxo na Illa da Toxa regálamos unha estancia de fin de semana que inclúe aloxamento e almorzo, 2 días de relax nos que tamén poderedes gozar dunhas sesións de talasoterapia.